O peche da terceira planta do Hospital do Salnés xa afecta a súa actividade. A Xunta de Persoal denuncia a nova orde que recibiron as matronas e o equipo de obstetricia do centro, trasladar a Pontevedra os novos partos. Estas órdenes nunca se fan por escrito, si verbalmente, de que si había algún ingreso de mulleres que viñesen a dar a luz, salvo que fose o parto inminente, que si se atendería aquí e posteriormente se enviaría tanto a nai como a bebé para Pontevedra, as que non fosen de parto inminente xa se derivarían directamente a Pontevedra. Tras facer pública esta situación, a Xunta de Persoal asegura que a xerencia mudou a orde limitándose a deixar ingresadas as mulleres no paritorio en lugar de trasladalas á planta. Os profesionais denuncian que esta é unha consecuencia directa do peche de camas e dos recortes en sanidade, pero non a única. Outros servizos están a ver afectados por esta decisión. Pacientes pendientes de ingreso na primeira planta que tiveron que marchar para a súa casa, se lle fixo unha proba nunha sala de curas sentados nun sillón para volver o día seguinte para ser intervidos. Isto é inasumible. Si é necesario abrir a terceira planta, que se abra, e é o que estamos a demandar. O peche da terceira planta supón a anulación de 30 camas, tamén a reducción de persoal, coa finalización de contratos que se suman ás vacacións dos profesionais. Por iso a Xunta de Persoal pide aos pacientes que non calen ante estas situacións. E isto parece un Tetris, donde vamos montando pezas, movemos a un doente dunha habitación para outra, volvémola a cambiar para... E isto non se pode tratar así a xente. Lle pedimos á cidadanía que cando veña e se atope con estas situacións, que o único que podemos facer son reclamacións. O Sergas, pola súa banda, nega que se dera esta orde. Dende a xerencia da área integrada Pontevedra Salnés aseguran que as prazas son suficientes e que a asistencia sanitaria está garantida na comarca.